Ola a todos, benvidos a Todo Mal. Hoxe vamos a falar un pouco de todo e un pouco de nada. Que tal estás? Que tal a semana? Porque hoxe estamos grabando o viernes. Todo mal. Todo mal. Se non chamaríamos xa o programa Todo Ben todo de puta madre, pero Claro, e sería outra non cousa. é casualidade. No. Se estuvera todo ben, non sería. Para empezar, xa non se gravaría desde a habitación da casa, sino que se gravaría Desde Punta Cana. desde Punta Cana, con un par de cocos na man. Tal cual. Porque a toda a xente aquí, cando vas a un bar, por exemplo, a un restaurante con colegas, e hai un postre de coco, non o quere ninguén. Pero van a Punta Cana e todo Dios, coco pa aquí, coco para lá, me cago en Dios. Sabes que vai ser un programa malo porque fixeches a cama e estás ben vestido. Sí, e ese E nunca que se dou esa nunca circunstancia. jamás, e sabes que non vai É a ter como gracia. que sei, en Sálvame a xente vai sin estar borracha. De repente, por lo que sea, a cousa non funciona ben. Sabes que o programa máis aburrido de Sálvame foi un día que cerraron o baño. Non podían ir ao baño, entonces foi moi aburrido. Por lo que fora. Sí, fixen a cama e estou ben vestido. Que indica isto? Que madruguei. Entón estou cheo de sono e non teño puta gana de facer broma ni de facer nada. Así que hoxe tiro ti todo porque eu estou fuera de punto. Sabes que hoxe pareces un xogador de terceira regional. Sempre parece que un xogador de Espera, estou terceira. facendo un podcast con Mandalla. Mandalle non é de terceira regional, debe xogar en primeiro, No, en que che faltou preferente. collar. Falta Falta un collar. collar. Porque eso sería de preferente. Claro, eso de terceira regional porque non teño pa un collar. Desto que lle pagan por punto ou por partido ganado, 20 euriños por gol, aí é cando podes comprar o collar. Eu puxo unha camiseta de Barbie. No, de Barbie no, contra a Barbie. No, de Barbie, porque temos un programa, ou un programa, no, temos un TikTok con máis de 100.000 visitas, visualizacións, Sí. como se chama. Non sei, non controlo de TikTok. Bueno, que ten muchísimas visitas. Que pasa? Que é o TikTok no que eu quedo máis retrasada mental. Entón vou poñer a camiseta de Barbie en plan, no, son super fina, non vos creades que son eu aquí o de comprou, que carallo vai dar. Que non é a primeira vez que mo din. E para iso levas unha camiseta que pon Barbie é unha zorra. Ti crees que eso che vai a funcionar? Pero pon Barbie en letras Ti, rojas. Entón creo que así vou ir afinando ti un crees que pouquiño. ti crees que máis Carmen fino. Lomana vai tomar o té con unha camiseta que pon Barbie é unha zorra? Pues estaría guai, ¿verdad? Hostia, fliparíame. Carmen, si nos estás vendo. Pues moi ben. Que podo dicir unha Tamén cousa super personal pero para enganchar a xente. Que sepades que como lle chamamos isto? Programa? Podcast? No, programa. todo. Que Sí. sepades que non sabedes o cerca que está de poder vir a este programa Carmen Lomana. Xa, flipas. Super cerca, non vai a vir. É que estamos, a verdade que estamos entre preparar que veña Carmen Lomana ou Brais do Val, entre os dous. Sabes? E pode ser, o sea, non sei cal pode ser máis. Está igual de difícil. ¿Sabes? Porque está igual de difícil convencer a Lomana para que veña como conseguir que Brais non veña. Danos o mesmo traballo. Bueno, hai que dicir que ahora temos un programa en ebooks. E-box. Ebooks. E-box. Que pasa, non dixen ben. Tío Non sei. camiseta con letras en inglés. Sei falar inglés. Sábelo ler. É como en Sanxenxo, que ahora se venden moitísimas camisetas con palabras en galego. Porque como non falan o gallego, pues polo menos... Como cando eu era chaval que había un montón de camisetas que poñían, eu sei, Wisconsin, Utah, e eu, Ohio, e eu como deben molar Outro de esos, Brasil. como deben molar esos sitios. E non eran cidades aleatorias de Estados Unidos, pero ti mandaballe para diante. Pois pues eso xe fan igual, cousas Pues sí. internacionales. Entón, en Insta temos casi 1.000 seguidores. Que se di rápido. Eu vou propoñer un sorteo. Un sorteo. Un sorteo. Ahora, aquí, de Hostia, repente. para. Eu igual me desvinculo. Se hai que empezar a meter cartos, eu borrome. No. Para min é super barato. Se chegamos aos 1.000 seguidores en Insta, o Telejaita faiche un doblaje. Sí, máis A os todos os collóns. seguidores. Sí. Dous. Colles un vídeo de todos os seguidores e faixe un doblaje. Sí, ahora correndo. Esto é mentira totalmente. Non va a pasar eso jamás.
Bueno, veremos. Solo Veremos. hai unha posibilidade de que eu faga unha dobraxe. Vale. Que entren cartos. si entran cartos, eu doblo lo que sea. Doblo a meu pai, se fai falta, pola mitad. Tía está doblado todos os días, non vai Sí. vale que doble nada máis. Sobre todo sábados á noite, aí sí todo doblado. Temos 1000 seguidores en Instagram. Eu concretamente 26.000 e ti... Venga, dale. Perdona, pero está moitísimo mérito ter casi 1000 seguidores en Instagram sin enseñar unha teta. A non ser que seas Chelo García Cortés, que entonces terías suscriptores negativos. Menos uno. Vale, pues veña, Decir imos que cas noticias da... No, Sí, espera. perdón. Ainda non aprendeu a deixarme falar. No, é que sabes que pasa? Que cando ti levas media frase, chegame a min ao principio. Sí, de verdade, acabo de... Pero non é que haxa retraso. Ai, O sea, na túa na miña cabeza solo. cabeza. Non lle botemos a culpa ás tecnologías. As Sí, tecnologías no. van xa po. Xa po. Que está a NASA pendiente disso. Que De que por tamén se certo, podamos facer un podcast. está a NASA pendiente de igual que estaban do cohete chino. Están moi pendientes de eso. Podemos estar moi tranquilos, es que... Como, imagina, bueno, non sei se sabes isto, escapoulle un cuento aos chinos. Eu non liga a noticia, pero máis ou menos foi así, escapoulle un cuento aos chinos. Imagínate ese pobre Jinping tendo que ir ando ao jefe e dicir falta un cuete. E, Meu veciño ás veces escapan as galiñas, sabes, por aldea. Pois este foi un cohete e dixo, bueno, pois xa aparecerá. A ver se non como raposo. E dicindo que isto tamén é moito de cando lle verán ao veciño porque lle escapa o can ou así e o tipo dicindo bueno, que o cohete é meu, perdo máis eu que vos. A que máis jodido estás o que eu que perdi o cohete. O que para nós é o raposo que come calquer cousa, deja que che escape unha galiña que un cabalo vai comer un raposo. Pois ali son os rusos. Seguro que A ver se non come o cohete un ruso. Empezamos cas noticias da semana. Imos ca máis importante, obviamente. É que Piqué anuncia a súa retirada do fútbol. Anuncia, pero levaba tempo retirado, non? Eu gustaría facer unha cousa con isto. Ajá. E é que Piqué realmente o que está anunciando é que se xubila. Sí. Vai ir Piqué agora polas obras que hai todo por Barcelona supervisándose? Vai baixar Piqué polo pan e chegar ás 2 da tarde cheirando a viño? Vai ir Piqué agora a supervisar a Sagrada Familia e dicir, isto non vai pa diante, isto non vai pa diante. É dicir, isto no meu tempo en 2 semanas estaba feito, pasa que agora non teño Dicindo yo nada. ao arquitecto, hai que botar máis masa, se non... Agora botades toda a area e así está eso. Pode ser que agora Piqué, claro, iba a decir que non saque o chándal, pero que xa andaba sempre de chándal. É Non se futbolista. diferencia un futbolista jubilado dun que está en activo. Aquí teño eu teoría que ti non sabes. Aquí teño eu teoría. O jubilado funciona a inversa do que fixo na súa vida laboral. É dicir, verdad. o jubilado que traballou en traxe toda a vida é jubilarse e anda en chándal, pero vamos, hasta para a boda da filla. E o jubilado que anduvo en chándal ou en funda toda a súa carreira laboral, cando se jubila vai feito un pincel. E por eso, é como funciona. E agora Piqué vai ir feito un pincelillo. Efectivamente, hai que dicir que o jubilado, que vai ben vestido sempre, que leva a súa camisita, co seu xersei, ou chaleco xersei, pode ser as dúas variantes, vai andar, e por riba de todo iso, e do pantalón de pinzas, e do zapatito castellano, metelle o chaleco reflectante. Porque non quita a elegancia que a seguridade. Claro. O chaleco reflectante non é capaz de leválo, de que non lle queda ben, nin a Pilar Rubio. Se vos gusta unha chavala, moito, ou un chaval, e queredes saber se vai guapo de verdad, porque tedes dudas, porque a veces digas, este guapo de verdad, poñedelle un chaleco reflectante. Se ainda así non gomitas, é que é un pibón. Ademais é curioso o dos chalecos reflectantes naranxas. Efectivamente. Que hai moita Porque xente. Sí, moita xente que leva o naranxa, que xa é Naranxa. como a explosión ¿sabes? De originalidade. É como en plan, todo o mundo ten o amarelo, o lima. Que color sería? Lima limón. Fluorescent. Fluorescente. De que sabor é o chaleco reflectante?
É de limón. Todo o mundo ten un fosforito este amarelo. Pero hai xente que di, no, yo máis. Eu non teño que ser un pouco... A mí teñeme que ver mellor. Eu non me xogo que me atropellen por un color. Eu meto yo naranxa. E non pode ser porque parecedes escapados da protección civil. Hai que ter moito cuidado con eso. Se hai algo malo é a protección civil. Pero ainda por riba parecer é peor ainda. Polo menos ser. Quer dicir que agora Piqué o que vai facer é ir a misas, ir a cabo de anos, non? Con 35 anos, é que hai que dicirlo, ten 35 anos. Jubilado Xubilado con 35 anos. con O sea, 35. é como a ti, pero a diferencia é que el traballou. Jubilado con 35 anos. Podes ser máis feliz? Abro debate. E pechamos. Cuidado, porque Piqué é un jubilado que o acaba de deixar ca muller. É probable que este sábado Piqué este na luna? Bueno, non, como é jubilado irá o domingo á tarde, que é agora vou irá un autobús. Empezará Piqué a dicir non hai cartos que cheguen. Vaya mierda de pensión me quedou. Estará ás 9 da mañá no banco todos os días esperando para actualizar a libreta. Correcto. De feito, o primeiro que fixo o Piqué ao jubilarse foi desinstalar a aplicación do banco. Eu ya non creo a partir de agora. Ora Piqué anda pola casa dicindo yo aos nenos, mírame que me saleu aquí no móvil. Que eu non entendo. Agora Piqué anda por aí preguntando que día é hoxe? Jubilado todos os días pela domingo. E además, hai moi gracioso, hai unha cosa moi graciosa que me ha jubilado que che di, que día é hoxe? Mércores. No, de número. Esa pregunta mátame. De número. E diche hasta o día do santo que é. Sí. Porque que conste que moitas veces o jubilado pregunta cousas que el xa sabe, pero é por charlar. Fancho como, a mí non me interesa que día hoxe, pero para que ti tiñas algo de que falar conmigo. Piqué empezará a vestirse comprando roupa no Hipercor? Que non lo conté inglés, no Hipercor, no supermercado, que? Onde está a roupa boa de jubilado? Podemos dicir que Piqué este domingo se vai levantar, vai ir tomar a chiquita ao bar, vai ir ao Espolón ao Padrón a comprar un jerseycito, uns calzoncillos 5 por 3 euros, e despois comerá ali na pulpeira e irá á La Luna pola tarde a velar a ritmo de Trío Bomba. Estará, moi probablemente, ás 9 da noite, xa borracho, metido na cama e ca sensación de vaya puto diaza. E vouche dir unha cosa, envidio moito eso, porque aparte, o bo do jubilado é que emborrachas o mismo que unha persona xoven, só que o fai de día. Entón, el chega ás 10 da noite, vai pa cama, durma as súas 8 horas, que corallo é iso de estar salindo hasta 7 da mañán, que despois o domingo son as 12, estás de pé, dormiche 5 horas, estás feito unha mierda. Emborrachémonos como os jubilados, con luz. De feito, a xente cando no seu leito de morte lle preguntas que aprendeches da vida, dinche, aprendín a beber polo día. Non teño máis chiste de Piqué porque xa fixen un vídeo con todos os que se me ocurriron. Pero de Piqué jubilado. Piqué jubilado. Que fai meu pai? Sabes que vai facer Piqué? Non te pases tampouco, que é meu pai. Vai ir a Movistar, vai quitar o plus e vai volver a arrumar. Te conto nunca máis nada, gilipollas. No, pero o que se vai fazer Piqué a partir de agora é caer en canta mierda hai. Vai ir a Movistar, vai enchufar un móvil que non sabe usar por 15 euros, vai meter alarma na casa, vai comprar un coche novo e non sabe como paga, a plazos e non. Vai comprar Herbalife. Claro, toda a porquería que hai vai a chupar. Vai empezar a comprar o periódico que non lle interesa, pero algo hai que levar o brazo. Vale, pues empezará vale. Piqué a levar o parahojas aquí na espalda. Vale, seguimos falando de clase traballadora. Corina
Desvela quen pagou a luxosa lúa de mel da raíña Leticia. Spoiler, ti máis eu. Faime moita gracia que como se nota cando digamos, nun medio teñen certa tendencia a favor da realeza. Porque pon la luna de miel de la reina Leticia, que foi sola. Que o primeiro caso de persona que vai a Espero. luna de miel sola. Te jode. Eu sou moi pro Leticia e sinceramente espero que fora de lúa de mel sol. Solita. Sabes, en plan, xa estuvemos un día juntos, xa me parece moito. No, Agora 15 días... xuntos no. Vimos de estar un día xuntos e ca túa familia. Ahora déixame 15 días a min tranquilame aire. Se eres super fan de Leticia, sobre todo porque cal é a tua parte favorita da reina Leticia? A espalda, a pasada. A espalda super tonificada que ten a raíña Leticia. O sea, foi noticia durante 15 días. Como hai que ser de vaga e non traballar en todo o día para ter tonificada a espalda? Es que ten moito tempo libre, eh? Isto é ter moitísimo tempo libre, porque o normal é que fagas o teu brazo. Claro. Véase la Isla de las Tentaciones, que ves a todo o mundo con os brazos que nin dios e unhas perniñas así de formiga, sabes? Pero a espalda, queren tonificar a espalda. É que, joder, que o sea, tío, que queres estar ben por diante, que é o que se ve. É como se un diseñador diseñara unha nevera bonita por detrás, pa que? Sabes que dixo, sabes que pasa? Que Leticia, eu creo que pensa, están me vindo tantas puñaladas por a espalda, deixo-me poñela dura. Pois sí, pero non vou falar de Leticia, vou falar de Victoria Federica, que enfada moitísimo a infanta Elena, ou sea, súa nai, porque decide deixar a universidade. Oh. Isto é curioso porque deixa a universidade. Non deixa de estudiar, que eso xa nunca empezara. A máis gustame que vai priorizar a súa vida de influencer. Claro, porque hostia. levantarte da cama ás 3 da tarde para ir facer unhas fotos ao fotocall iso... Impide ir á universidade. Ese traballo non tiña nin piqué. Hostia, daralle piqué ahora por ir á universidade? Non creo. O que vou te dicir unha cousa, o que tamén hai que saber é os fillos que tes. É o que non pode pillarte de sorpresa. Claro. Eu te diré como se ahora a nai do Mar Montes di, hostia, que o meu fillo... Non sabe porros. É como se a nai delito da Panorama di, me cago en Dios, meu fillo non sabe cantar. Non, pois ya, que che extraña, joder. Noticia máis loca da monarquía de España desta semana foi que, non sei se sabes que os reis foron a Asturias a dar un premio que é ao pueblo ejemplar. Existe o premio ao pueblo ejemplar. Coño, e como non lo deron aos de Santa Comba? Más ejemplar que eso? Hostia, traballadores e bebedores, que máis exemplo que eres para a sociedade? E foron o rei, a reina, e foi a princesa Leonor. Pero, que lle pasou? Pois que a princesa tuvo gastroenteritis ou gastroenteritis de cagarse, porque isto é moi de Galicia. Que alguén che di, teño gastroenteritis, pero de vomitar, Nunca che pasou? Como se fora menos asqueroso. Eu prefiero que cajes a que vomites, non? Faime gracia que se eres princesa tes gastroenteritis, se eres pobre, cagaste. Estás de cagarría. Cagaste vivo. Justo moito expresión. Cagaste vivo. Home, pois morto. Morto. Gústame moito que despois, claro, isto dou lugar a moito comentario, mira o título desta opinión de la banda de Asturias. Gastroenteritis patria. Si tes gastroenteritis, eres un buen español. Pois a mí me moito... Por exemplo, Ana Pontón caga sólido. Porque a princesa Leonor foi a aliviarse a un restaurante. Aliviarse? Home, por favor, hai que ser... Estás falando da princesa. Estás falando da princesa. Non pode ir cagar, ela vai aliviarse. Efectivamente. Entón, gostaría moitísimo que no bar no que entrou, de repente, houbera unha bandeira republicana. Non por nada, o sea, que... Pero sería como chocante, sabes? Se ti foras... Como cando entras sin querer... Imagínate que vas a Madrid, eu que son vegana, entro nun bar onde hai cabezas de toro sin querer, pois é como, ups, hostia.
Pero se Claro. ti foras a dueña do restaurante e tuveras a bandeira republicana, que lle dirías? Eu, que é dos gays. E o rei, como non ten nin puta idea desas movidas, bien, a tope, eu con esas movidas. A mí gustaría moito tamén que... eu imagínome, non? Imagínome a Leticia, claro, a rapaz ainda ten 17 anos. De feito, o conde Lequio insinuou, bueno, insinuou, vou dicir as súas palabras. Leonor tiña unha resaca como o mundo, dixo o conde Lequio. Claro, Juan de Lequio é o único que conoce na vida estar de resaca e pensa que todo o mundo é como a él. Entón, claro, pero eu non creo que con 17 anos tuvera resaca. Non creo. Eu con 17 anos xa parei de beber. Xa estabas hasta o carai. Pois, a mí gustaría moito que fale súa nai por ela, non? Isto de que vas ao médico e fala tu nai e explica o que che pasa ao médico, pois isto mesmo, que entrara a princesa Leticia e dixera disculpe, señorita, el servicio? E que dixeran, el servicio non tenemos, que no es la casa de Carmen Lomana, ¿sabes? No, ese servicio no, hombre, el baño. Ah, sí, claro, ¿sabes? Pero estoy muy aquí, dixera, sí, sí, tenemos servicio, pero solo para clientes. Estou falando asturiano como se fuera un de Padrón, pero... Quen sabe como falamos asturiano, coño? Pero sí, me gustaría moitísimo que lle deixaran ir á princesa ao baño solo Chicos, no. consumindo. No, a min é que me gustaría porque, en plan, na Constitución española pon todos os españoles somos iguales ante la lei. Eu, se vou ao mar e quero cagar, teño que tomar unha Coca-Cola. Pois espero que lle fixeran o mismo. Tómate algo. Non, unha botellica de agua, sabes? Que é como, non che corta nada de pedir un Aquarius. Vamos a Xa ver. que estás mal, que manda un Aquarius, sabes? Ou se é resaca, manda un roncola que din que a xente. Claro. Para equilibrar o pH hai que meter alcohol. Que me parece moi mal. Vamos a ver. Isto hai que empezar a poñer... hai que poñer normas. Se vas a facer un pis, vale con que tomes unha botellita de agua. Ahora, se entras con gastroenteritis, mínimo un cubata. Porque me vas a deixar aquelo feito unha mierda, vou estar limpiando 2 horas, polo menos toma un cuba libre. Xa debían quedarse a comer. Pero bueno, tendo que ter gastroenteritis non querería meterlle nada ao corpo. Ahora, o que sí, ese cuarto de baño do restaurante vai ser como un museo, non? Eu creo que van ter... De feito, eu creo que van quitar ese váter, o van poñer na entrada, van poñer ali unha cesta e todo o que queira foto que bote moneda, sabes? Van cobrar. No, voluntario. É un cartel en río que pon o trono da princesa. Unha foto, €1 ou, bueno, o que ti queiras. E aí ti crees que a xente se sacará fotos con váter? Sí, claro que sí. Hai xente que se saca fotos con o Mar Monte. Mais ou menos. Nada lá. Que máis pode ter? Que máis poden poñer no restaurante? Así dándolle ideas aos do restaurante. Porque, claro, hai unha cosa que Leonor se estaba de gastroenteritis, probablemente usou a escobilla. Esperemos que sea desa xente, porque hai xente que non usa unha escobilla nin antes. No, que deixan o raspallón, está moi feo andar Eh. deixando raspallón, chavales, Oh, nada de raspallón, eso está. Hai que avisar a población. Pero bueno, creo que, como diría a miña nai, foi aos mellores colegios públicos. Aí dan unha educación boa, eu creo que usou a escobilla. Ti crees que houve unha profesora que lle dixo a Leonor Tesco usar a escobilla? Sí, é o papel higiénico doble sesi. E aproveitase polas dúas caras, que non estamos aquí, estamos luchando pola transición ecológica, non podemos tirar o papel higiénico. E ti crees que utilizará tamén a escobilla para como recuerdo? Poñerao tamén nese mini museo del váter? O do restaurante? Sí. Sí, eu creo que pode usalo, por exemplo, para remover os callos perfectamente. E cobrar un plus. Ai. Con restos reales. Quero dicir, hai xente que come estas cousas como con trozos de ouro, non che sona chocolate con... Pois isto é o mismo. De feito, ainda é É máis mellor. digestivo. Se che ven o traballo feito. Hai sitios nos que os callos levan tanto picante que se lle mete a escobilla derrételle. Como cambiaron os tempos? Porque a princesa Leonor fixo de vientre nun bar e soupo toda a España.
E o emérito andaba de putas todo por todo o país e non se entera ni Cristo. Antes calaban todo, joder. Eu creo que unha princesa cague igual, podémoslo obviar, non? O sea, xa está. Visitou un bar e listo, xa está. Tuvo que parar un momento, pudo parar por os chasquis, non tuvo que parar a cajar. Pero non, ahora, ala. E o outro facía animaladas e aquí, Oye, que vai mandar no pa Abu Dhabi, sí, Está pasando putas. pero non sabemos si caja. Este ya Está tranquilo, polo menos. Joder. Pois seguimos falando da realeza. Da realeza de aquí, de Galicia. E cal é a auténtica raíña deste país? Pili Pampín. Pasou isto o outro día no Galicia Noticias. Dille a presentadora. Ti, Pili, ti tes, por exemplo, algo pensado? Eu sería o teu epitafio? Pili, tes algo pensado para o teu epitafio? Hostia, insinuaron que Pili Pampín pode morrer. Señores do Galicia Noticias, Pili Pampín é inmortal. Que quede claro. E como moito faremos con ela como con Walt Disney. Congelarémola, meterémola nun congelador dunha cantina das festas e quedará aí hasta que nos interese hasta ao ano 4050. Para que a xente do futuro coñeza o que é o verdadeiro sangre gallego, non? O que é a verbena galega pura. ¿Sabes? Claro, quero dicir, é como se, imagínate que nós agora descongelamos a alguén que viveu un celta, sabes? Na época dos celtas ou tal. Pois isto sería o mesmo con Pili Pampín. Xa facemos cada viernes enterrando a Galloso para que presente o Seguimos con noticias da semana? Venga. Veña, noticias da semana super interesantes. Instagram sofreu un fallo masivo e bloqueou contas de usuarios de todo o mundo. Dice que foi sin querer, pero sin querer, sin querer. O sea, bloquearon as cuentas a un montón de usuarios, pero a quen lle tiñen que bloquear non lle bloquearon. Iker Casillas. Había xente máis nerviosa que Tamara Falcón no McDonald's. Ai, Dios mío, que ves en Instagram. Pero si non subas nada, Antonio, que te dá aquí úselo para el arte de la axexación. Sí. Non pos nada, é normal que che bloqueen. O que non é normal é que estuveras esta aula. Sí. Eu creo que foi alguén que se cabreou. Que dixo, todo está guau estar aquí cobrando 500 euros. Vamos a reírnos un pouco. Eu creo que foi o chino do cohete que dixo señor Dagenberg, non sei a que lle dei e cancelei unhas 4 cuentas. E falta un cohete tamén. Sí. É moita grande que hai xente que hostia, e que vou facer agora sin Instagram? Tranquila, Dulceida, sabes? No. Mola moito porque a maioría cancelaron moitas contas de xente de verdade, pero tamén cancelaron moitos bots, que son estas cuentas así falsas que a xente de repente pasa de ter 1000 seguidores a 10.000, que diste, eso, bueno, son cuentitas de mentira. E de repente moita xente faltou iso e foi como, ups, Que pasa aquí? ups, que se desvela todo. E quero dicir unha cousa, porque me fijei. Cando pasou isto e caeron un montón de cuentas de bots, Tania Beiras non perdeu seguidores. E ningún damos un peso por eso e Tania Beiras é de verdad. É de verdad. Así que todos os que queirades patrocinios, Tania Beiras, Tania Beiras la mejor. Unha cousa, Tania Beiras queixouse de que unha empresa lle quería pagar 25 euros por ir ao supermercado, comprar un batido, bebelo e facer un vídeo. E dixo que non. Tania, todos sabemos que non o fixeches porque che facían ir a polo batido. Se che mandaron o batido a casa, facían. Foi por non andar. Dixo, pero odio, tío, que eras supermercado aquí en polo. Claro, se che bloquean o Instagram agora, en 2022, ti imagínate, tes 20 anos. Como ligas? Eso pensei, no, pero sabes que pasa? Que o Brai xa vai alá. A xente, quero che dir, así como hai un coto de caza, hai un coto de ligoteo. Entón, xa unha vez que estás en finais de setembro, hasta outra vez hasta maio non volve a haber esa época de caza, de ligoteo. Podemos dicir que damos por cerrada la berrea? Do 15 de outubro ao 15 de maio, nada de fichas, chavales. No. Así que nada, chavales, xa sabedes, deixados can na casa, apoyado a escopeta. E podedes facerse o mismo que os cazadores, que é que o resto do ano sigue indo a comer e a beber e a emborracharse, pero non sacan a escopeta a pasear.
Que é como, se o que vos gusta é quedar a beber. Para que matades animais? Sabes que tamén agora hai como, así como hai época do jabalí, época do conexo, tamén no que ven sendo o de ligar, tamén hai época de ligar encerrado en aberto, sabes? A lo mejor xa Claro, non claro, vas claro. ahora xa non vas a cazar eses especímenes que hai na verbena. No, Vas a cazar o espécimen de discoteca, que xa é que é completamente unha distinto. raza totalmente distinta. O sea, é un animal, para min, moito máis peligroso, porque está en cautividade. É máis Non está agresivo. acostumbrado a persona, non está acostumbrado a nada deso. Ademais, é unha especie que só se sale de noite, que o verbenero é unha raza que tamén, ao mellor, ás veces lle cadra un vermú un día, Claro, sabes, ve os raios do sol. aplícalle, sí. Pode ter que levar os sobrinhos ás colchonetas, o sea, fai máis Claro, cousas. é Pero un bicho totalmente distinto. o discotequero, rara vez. Discotequero, ojo cos discotequeros, hai que pasar un discotequero. Se ti queres ligar de noite cun discotequero, o psicotécnico é principalmente mírenche que teñas moitas diotrías, porque non podes ver para poder cazar ese bicho. Tens que dicir, este tipo pareceseme moito a Maxi Iglesias ou aquí con Rivera, que Mañana lo sabremos. vouche contar unha noticia que é moito máis importante que se perder un cohete, que Piqué deixe o fútbol, que se quede Instagram, todo. O sea, esta é Incluso máis que a princesa Astia de Cajarría. moitísimo máis. Ademais, imos axudar a moitísima xente con esta noticia. Flipas. Me impacta. Comer 49 pistachos ao día aliado contra o colesterol, a diabetes e ata o cáncer. Como hai que estar para ter que comer 49 pistachos ao día? O sea, é imposible. A ver, aquí hai un problema. Son 49. Son 40. Claro, claro, pero o problema é se comes 50 xa non vale. A mí non me parece un problema comer os pistachos, a mí me parece un problema contalos. Porque 1, 2, 3, dime mamá. Merda, cantos? Como fixeron o estudio? Quer dicir, un señor estaba comendo 48, outro estaba comendo 49, outro estaba comendo 50. Claro, como... Resulta que agora o que estaba comendo 50 ten diabetes, cáncer, vai morrer, e o outro, ai, o de puta madre. Hostia, pues... O científico sempre, por un lado, investigando, pero por outro, jodendo a marrana. Porque o pistacho que sempre hai algún que é duro, que non dá pelado. Claro, porque eses hai que tiralos, son como os berberechos, o que non se abre non podes comer. E sempre intentas, quedache un dente fora. Este pistacho vou non comer, como se fora un boi. Sabes que os pistachos abren todos. Métenos así cerrados os dentistas, para facer cartas. Pois xa sabes, hai que comer pistachos ou, no sei de feito, o que fago eu, helado de pistacho. Que tamén vale. Pero hai que tomar, vale. que pasa? Que hai que tomar 49 bolas de helado de pistacho. Pode che dar diabetes. O sea, que comprar máis, pero máis diabetes, máis menos diabetes igual a menos diabetes. Pois ya está. Que pouquísimo sabes de matemática. É como eu fuerte o inglés. Sí. Que trouxe a camiseta toda convencida de que dicía algo da Barbie. Bitch debe ser guapa. Que a min dime moito, bitch. Barbie va a la playa. Seguimos falando do estranxeiro. Afectados polo Nadal de Vigo piden firmas para sacala do centro. Afectados polo Nadal. Pero hai unha plataforma de afectados polo Nadal. A ver. Esta xente é peor que o Grincho. A ver, a todos nos afecta o Nadal, porque é gastar un montón de cartos para nada. Pero non se pode estar en contra do Nadal. Nunca, é imposible estar en contra do Nadal. Porque o Nadal ten unha cousa boa. O Nadal é un momento de reunión, é un momento de que nos vemos todos, é un momento de onde as persoas son boas, é un momento no que hai turrón de suchar. E como hai suchar? E de polo cu a todo. Ponme villancicos, ponme luces, ponme toda a porquería. Vai a ver suchar, te lo compro. Eu en Navidad como se empeza a empalar xente. Me dá igual, mentre dás el turrón, adelante. Que ademais, os de La Voz de Galicia, que hijos de puta, porque poñen afectados por la Navidad. En plan, a ver, é xente que ten villancicos 24 horas e luces toda a noite e están se queixando de quítame eso. Non quítame la Navidad. Non.
A mí, se me pôr de lado da casa tamén un altavoz con villancicos 12 horas ao día, ao mellor tamén me afecta a realidad. Claro, 12 horas con mi burrito sabanero y camino. Pues yo sí que mandas a hablar de alguén, sí. Ao mellor sí que pasa unha plataforma, sí, claro. Plataforma de afectados pola ausencia de UPA Dance. Quero facer unha plataforma para que volva a terceira regional o balón mi casa. Porque ahora a federación obliga a xogar con un balón de puta mierda que ese balón, que pasa con ese balón? Ese balón, se eres malo, nótase. Con mi casa botaba yo culpa ao balón, que estaba moi duro e zafabas. Ahora meten uns balóns blandiños que hai que saber xogar, así non se puede. Así que, por favor, plataforma a favor del mi casa. O mi casa, si non o matas, extingues. Vai ser outra movida, pero... Por mí xa estaría. Chausillis! Y